Por certo, rubia, non saberás quen se está intentando labrar a miña irmán. Ui, eso tache moi complicado de saber. Podería ser calquera. Como enjancho a lapras que lle está mandando WhatsApp polas noites, vou no coller polos collóns e facerlle o helicóptero invertido. Sabes como é o helicóptero invertido? No. Métoche a túa propia pirola polo cu e enjanchote polos collóns. Ten boa pinta. E douche voltas ata que jomites. Non querería ser eu ese chico estupendo que está intentando solfatarse a túa irmán. Non me estás entendendo. O galla foron tipos estupendos, pero son todos os pixiñas que venden fardando de que teñen tremendo manubrio. Unha ta me dixo unha vez, eu tuven que cortarme unha perna para poder usar pantalóns, e despois chégame miña irmán a casa todos os días chorando de que non está complacida sexualmente. Que sinvergüenzas, macho. No tema sexual a maioría dos homes son uns egoístas, solo están pensando en botar o veneno. Bueno, se che ven, pecho, tamén que te é la atenta. E despois preguntaste por que nunca nadie quere repetir contigo. Hostia, será por eso. Non me jodas, ahora deixarme ca duda. Hola, merda. Vai ser mellor que pare lo coche, meu. É porque son seis chinos nunhas motos. Dou volantazo e tiros a todos. Si quieres seguir al chino neve. Bueno, pero sigamos porque quero eu, Pero como é iso de foder logo? Que hai que andarse aguantando. Eu non vexo, claro. Explícame ben aí. Esta estatua foi erixida para homenaxear o noso líder espiritual, Benigno Campos, de Larpeiros. Entonces dis que cando me veña a gana toda de botalo fora, teño que pensar nalgo que me distraia para non correrme. Efectivamente, é aguantar o máximo que poidas. E dos preliminares, mira, cando penses que o preliminar está ben feito, dóblalo, e aí vas pola mitad do que tens que facer. Carallo. Bueno, a ver, que teño prisa, que aprendí aquí os valiosos conocimientos do peladillo. Me acabame de cambiar a vida, madre mía, pero estaba ciego e ahora ya veo. Mamaíña do Carme, pero canto che pagaron por sacarlle os pantalóns eses da tienda? Nos putees. A putease solo con eses pantalóns. Hombre, Lubito, él é moi gracioso, tú. Menudo Bugatti tenéis, moi bonito. Pero... estáis haciendo algo malo. Será él, eu non fixen nada. A cusica. Mira que non haberá cousa máis fea que andarse chivando da Milade, meus, vou vos ser claros. Enteleime que andades compartindo recetas. Pa nada, eu non compartín nada. Sí que anda compartindo, sí. Pero eres un fillo de puta, como me deixas en bragas así? Bueno, no pasa nada. Primero nosotros al Beltil. Segunda vez nosotros col tal collóns. ¿Queda claro el tema? Eu quero cortarlle os collóns agora. Agora non, hostia, que acabo de aprender a dar matraca de calidad. Por esta vez quedala así. Agora nos imos marchar, que estaba miña aboa facendo filloas na cociña de Felo. Superlicas. Se probaras de miña nai, fliparías. De tua nai, polo vale outra cousa. Hola, tache ben por a cusica. Como se nota quen é o jefe que é o único que leva chavala na moto? Así calquera. O tipo este saberá como lle hai que proceder sexualmente. Non lle contamos que nos anduvo amenazando. Que espabile. Veña, arrancando polo local de Lijoteo, vamos. Cálmate, non poden ver que estás desesperado. O sea que lles teño que mentir. O que tal todo aprendendo hoxe non se paga con cartos. Que pasa ahora? Que pasa, que eu vos a carteira ou algo? Se as sacades que sea para disparar. Dame ben por bocazas. É que non sei tartar agua, tío. Que mal gasto de munición. Mira que non se cazaban jabalís con esa bala. O sea que se lle disparas a un coche, botar delo teito. Ten moita lógica. Ai, o meu cochiño. E o peor é que a bombona con que fritín con os xurelos estaba casi nova. Hostia! Eu aproveitaba e facía un churrasco. O lume xa está posto. Bueno, haberá que ir a andar e sin chalecos. Estamos pedindo multa. Oye, por cierto, vins aquí a policía, dispararon os chinos. En que carallo andar metido? Ti non te fijaches que nesta parroquia sempre falamos de comer e sempre estamos vendo larpeiros? Hasta sí. Pois é porque... Ata aquí outra loucada do Braxe da Telejaita. O último día que fixen vídeo, olvideime de subir uns saúdos que me mandaron. Así que esta vez é a última vez que fago saúdos de verdad e foi porque se me olvidaron da outra vez. Sinto moito e son estes. Un saúdo para Divina de parte do seu neto e para Oriola, que o chaman o rompetarimas da TIR de parte do teu sobrinho, e para os cantos amigos de Vila García, o Bicho, Enano, Francisco Soba, Pejo, Ganso, Chía, JJ, Fodoki, Quinkio de Zamar e a toda esa peñita do Bar Peñón e do Travolta. Un saúdo do gato de rúa a Miguelón, a Xurxo e a Mario.
e que pagué de la coca. Saudar tamén aos amigos do Cochiño a moito gas, amantes da retroexcavadora. Para Braisito, Ángel, o conductor tu Fast to Furious, Michael, David e Fran, que ese día non foi. Un saúdo de parte de Juan Vega para Luz, Vane, Noé e Nati, que son as mellores. Un saúdo tamén para David Fernández de parte de Antonio San Pedro, que xa nunca vos atopades polos puticlús, por favor, volve. Un saúdo para Xairiño, o fillo de Pinto de Herbón, que estivo de cumpleanos. Fará xa casi un mes, pero bueno, mellor tarde que nunca. Felicidades, amigo. Un saúdo para o Pichu Cuellar, integrante dos Tres Mosqueteiros de parte de Denis, que parece ser que lle puxeron ese alcume polos vídeos da Telejaita. Sinto que che puxeran ese alcume por causa miña, pero debes de ser bravo de carallo para que che poñan ese nombre. Un mensaje de Luis para Fran, Toñito e Caloca. Toñito, amaña esta rodilla que che vai dar calla para a próxima ruta. E Fran e Caloca, collede máis a bici, que temos que facer o camiño de Santiago e tedes que estar potentes. E para pasar por Asturias evitar a Ponte dos Santos. Non vai a ser que acabedes na auga outra vez e saiades no telefriario. Pois se volvedes a caer a auga, seguro que saides. Se hai vídeo, saides. Un saúdo para Ezequiel de parte de Samu e dicirlle que estás un pouco xordo, que vas suspender hasta o recreo e que tes moito flow diante dese carro. Ves que Samuel quérete con locura. E un saúdo para Sabel e Javi, que nos mandan esta montaxe dende o Perú. A verdade que a foto que doilles moi bonita. Un saúdo e espero que disfrutarades moito da viaxe ao Perú. Moitas gracias a todos por ver o vídeo. Espero que lle deades moito apoio, moitos likes, moitos comentarios. Que teño moito síndrome por vacacional. Pasei non moi ben en Madrid. Espero volver pronto, pero non deixarvos sin vídeos. E nada, que xa seguirei a subir vídeos todos os jueves, eso espero. E xa sabedes, que mo dixo un suscriptor que vos avisara. Se lle dades a suscribir e activade a campañiña esa que sale aí abaixo, avísamo de cando subo os vídeos. Pero bueno, ha de ser todos os xoves, se non pasa nada raro, que espero que non pase. E nada, xa sabedes, dade a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartilo cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.